Bueno, quen as pagou eu. Quedache descolgado un pouquinho, claro. non, na túa propia educación. E cos compañeiros, porque falas da integración física, pero cos compañeiros, Cos compañeros, ben. ben. Sí, nunca tuve ningún problema así, tipo, que me apartaran ou alguna cousa, non. Non, sempre, claro, peleábanse pola miña silla. Bueno. Un cativo feliz, moitas veces, sempre o dicimos, non? Os pequenos ao final son os que asumen con máis naturalidade a diversidade propia, están moi lonxe deses prexuicios que logo temos os maiores. Recordas aquela etapa como unha etapa moi feliz, pero é certo que cando falaron contigo os compañeiros e che preguntaron pois por esas persoas referentes na túa vida, non? Esas que te marcaron para ben, tiñas un recordo moi especial para unha persoa da túa familia que perdeche dun xeito moi tráxico e moi pronto, non? Sí. Unha tía túa, bueno, emoción, como é normal, pero que sí que queremos poñer en valor que foi unha persoa que te acompañou e que te marcou positivamente. Que estaría seguramente moi orgullosa de toda esta loita que estás levando, non? Sí, porque ao final conseguen moitas cousas e bueno, non está aquí. Conseguiches algo moi importante que é crear unha marca, Por Mis Ruedas, ¿no? Que é unha mensaxe de empecinamento, de decisión, de perseverancia. Que é Por Mis Ruedas? Iso non solamente son as letras, é un significado moi máis aló diso, é un significado de poderío, perseverancia. E poderío desfilando, esforzo, dámolo a ver. Esforzo, mira. Aí estou Chulería, lle botas, Mario? Sí. Isto onde, Mario? Sí, sí. En Pontedeume con Wedpack Solidario. Mando desde aquí un saludo a Rosa E como foi a primeira vez que desfilaches? Como xurdiu? Bueno, coa túa marca ou con outra marca? No, coa miña. Coa túa. Estou na asociación de SCM con Paula Gárate. Bueno, chámome por teléfono porque iban a facer un desfile aí no campus de Esteiro. Bueno, de moda inclusiva, e a mí me dis inclusivo, aí vou. E che convencen. Unha alarma. Sí, no. Bueno, pero que é unha causa importantísima. Mira, precisamente hoxe que estamos no Día Internacional das Persoas con Discapacidade, esas persoas que moitas veces, como ti ben dis, parece que se esquecen nos marxes, como se non formasen parte activa e parte, ademais, super necesaria nesta sociedade, que ti teñas a valentía, sobre todo cando nos contabas que és unha persoa tímida e introvertida, pero que poida máis esa causa que ti tes de dicir non, hai que poñer o foco de atención sobre isto. Sí. Son dereitos, non son privilexios. Merecemos ter as mesmas ferramentas que o resto da xente. É que é unha mensaxe moi importante a que estás dando a través de redes sociais, non? Sí, eu veño aquí en representación de todos eles. Volvo a recalcar as persoas maiores, que non son solamente as persoas con discapacidade, porque moita xente vive nas súas casas... Aillada. Sí, totalmente. Por un só chanzo non poden sair. É unha pena. Bueno, con estas iniciativas ti axudas a moita xente sen sabelo, pero quen te axuda a ti? Quen te apoia? Eu, a miña familia, os meus amigos, a miña parella. Mandes aquí un saludo a Tania. Hola. Que nos estará vendo, non? Mandamos un biquiño, Tania, que Espero. supoño que tamén é unha persoa importante para ti. Sí. Toda esa Verdad, rede de apoio que ti tamén precisas, claro, Sí. porque ademais moitas veces estar nesta loita na que tes que xestionar tantísimas frustracións como apuntábamos antes, pois pode desgastar. Ti tamén precisas que te sosteñan de algún xeito, non? Sí, claro, o que pasa é que eu son unha persoa que non se abre, non? Entonces, Non vives na queixa ti, non? eu vou ao meu aire, pero non me queixo tanto. Bueno, e agora non te vas queixar en absoluto, porque temos unha sorpresa para ti. Fíxate ben na pantalla. Anda! Que estou moi orgullosa de ti, Que carallo, que admiro a túa forza e a túa forma de loitar cada día, que man gallego. que para min es alguén moi especial, alguén que marcou a miña vida e ensinoume a transformar os límites en retos e aprendizaxes. Que estou contigo e que desexo que hoxe vivas este momento con moita ilusión. Quérote moito. Ai, que mensaxe bonito! tan bonita, Mario! Que Que a emocionante! túa moza! Que preciosidade de mensaxe, que preciosidade de persoa tamén parece. Foi como invocala, Nombráchela e apareceu, fíxate. Hostia. Estabas aquí ti dicindo, pero madre mía, se dá moita vergonza isto. Que la tamén fixo un esforzo por estar hoxe aquí contigo, non? Hostia. Sí, Di que Estás lle moi cambiaste a vida, sorprendido. sí.
que lle tes que dicir a ela agora en directo? Ela grabou uno, pero ti tes a oportunidade de dicirlle algo en directo. Eu son unha persoa moi complicada e estou metendo moita caña últimamente porque, bueno, non estou moi aló. Bueno, ás veces hai épocas así. Eu quero a moito, a verdade que sí. É unha chavala que é moi lista, por eso estou con ela. Eu quero ir un poquinho aí o salseo, como vos coñecestes, porque ela di que coñecerte foi un cambio total de vida. Eu creo que está comigo porque son famoso. É que... Aí falaches, o mellor foi iso, non? No, pero foi a raíz deso, do vídeo que subín. Anda. Sí, sí. Claro, ela viu o esforzo, non? A túa determinación, a túa iniciativa, porque, como dicía Raquel, hai que ser moi valente tamén para amosarse con toda a debilidade. Sí. E supoño que iso foi ao que a conquistou. Pode ser. Eu creo que sí. Ti crees que sí, non? Eu espero. Este é un rapaz moi resolto. Bueno, o que está claro que teñen unha das claves, eu penso, de calquera relación de futuro, que é a admiración mutua, porque non se poden imaginar o que desprendía aquí o amigo mentres estaba vendo a súa moza, e ela mesmo dicía nas súas palabras, non? Que se nota que te admira e que é importantísimo que teñades esa admiración mutua. Eu non son exemplo de nada. Pois claro que sí, é exemplo para moita xente. Claro que sí. E a prova de que és un exemplo é este aplauso que che imos dar. Bueno, eu que son observadora, o mellor vou patinar, pero estou vendo aí unha bolsa... Que hai nesta bolsa? Que non sei se é un complemento, o mellor sí, Pode ser. É unha modernidade destas, pero...